Ola, que tal, como están? Nos preparados para abrir un día máis a tertulia e un día máis comezamos con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Forzas políticas, sindicatos, empresarios recoñecen que fai falta un pacto de Estado contra a crise. Outra cousa é como argallalo. Tras a oferta lanzada polo PSOE, o PP repróchalle que leve ano e medio poñéndolle trabas ao goberno e Rajoy non cree que os socialistas sexan capaces ou queiran asumir o custo político que pode ter chegar a acordos co Executivo. Esta será unha das cuestións das que falaremos hoxe, sen esquecer o que está a pasar en Galicia, onde seguimos a voltas co asunto do manotazo de Beiras no escano de Feijóo, un xesto de transgresión, como dicía o propio líder de AGE, e onde tamén se fala da reducción de deputados no Parlamento que quere aprobar o PP este mesmo ano, ou das primarias dos socialistas galegos que se atrasan ata o mes de setembro. Hoxe están connosco na mesa do Faladoiro a xornalista Ana Peón. Que tal, Ana? Hola. Benvido un día máis. O exdeputado socialista Xavier Carro. Hola, Xavier. Benvido. Hola, que tal? Arrefriado, pero aquí estás. Efectivamente. Así que benvido. E o profesor da Universidade de Compostela, Xoán Bascuas. Hola, Xoán. Hola, benvido que tal? tamén. Gracias. Bueno, pois empezamos en Galicia. Estaba hoxe Xoán Bascuas na Facultade de Políticas dando unha conferencia, non tan, seguramente, con tantos titulares como a que deu onte Xosé Manuel Beiras nese mesmo sitio. Por aí quero empezar eu hoxe a tertulia. Dicía onte Beiras, xustificaba ese manotazo no escano de Feijóo pois como un xesto de transgresión. Dicía que cree que vai haber un reventón social que pode facer que os gobernos de Feijóo e de Rajoy non duren o tempo previsto, e dicía que se desculpará por ese xesto cando Feijóo faga pois por non explicar a súa relación con Marcial Dorado ou por cuestións como, por exemplo, o posicionamento do seu partido na guerra de Irak. Eu non sei se, por empezar por isto, non sei se alguén comparte, alguén concorda co que apuntaba Beiras, en todo caso, un pouco co que vimos asistindo estes días, porque hai un pouco algún insulto máis. Houve onte na conferencia tamén a Feijóo, non? Un pouco insistindo en palabras como narcopresidente, que xa apuntara pois tamén en días pasados. Por exemplo, Xavier Carro, de todo este asunto do manotazo e todo o que despois se dixo sobre esa cuestión, que pensas? Bueno, eu, como cando exercín de diputado, non, vamos, nunca facería un feito dese tipo, me parece que non é o correcto, pero, bueno, entendo que o momento e a Cámara Galega é distinta que o Congreso dos Diputados, entre outras cousas porque hai os escanos están todos moito máis cerca, moito máis pequeno. É máis fácil, non? É máis fácil achegarse, non? Pero, bueno, en calquera caso me parece... A mí o que si me ofendeu como cidadán foi pois as palabras que estaba pronunciando Feijóo xusto no momento antes do xesto de Beiras, non? Que, bueno, ridiculizando a Beiras, estaba falando hacia Jorquera, e entón decíalle que Jorquera non iba a ter protagonismo se non facía pois as cousas que facía Beiras, non, dunha forma bastante despectiva. A mí eso sí que me parece que é unha cousa totalmente reprochable, e sobre todo no primeiro diputado da Cámara Galega, que é o presidente da Xunta. Me parece que o respecto polos portavoces e polos diputados presentes debe de ser un pouco máis exixente, especialmente para o presidente da Xunta. Beiras tuvo un xesto, pois, seguramente desde o punto de vista da diplomacia parlamentaria excesivo, pero me parece que, efectivamente, como el di, é un xesto de transgresión, e eu estou convencido que había moitos cidadáns que nese momento estarían deseando facer o mesmo se tuveran a ocasión de estar na Cámara. Non me parece que o tema teña máis trascendencia que esa, e, en todo caso, pois cada personaxe se dibuxa coa súa propia actitude, non? Feijóo, pois, con unhas malas artes dialécticas, desde o meu punto de vista, e Beiras con unha serie de aspaventos que, por outra parte, non son novos na súa trayectoria política, e, por lo tanto, non me sorprende. A ver, Ana e Xoán. Bueno, pois eu creo que o que demostra Beiras constantemente co seu comportamento é que non é un demócrata, non cree no Parlamento de Galicia, non cree na representatividade dos cidadáns e non cree na igualdade das persoas. Para min a democracia é que o voto de Beiras vale igual que o voto de calquer cidadán galego, pero, sin embargo, para Beiras a súa opinión vale moito máis que a de os cidadáns que
que non o votan. Eu creo que non é só unha cuestión de formación. Calquera cidadán, independentemente de que teña os estudios ou non que ten o señor Beiras, sabe perfectamente que dirixente político, que forza política pode defender millor a súa familia e os seus intereses. Este concepto tan elemental en que se basea na democracia, desde logo que non o asume o señor Beiras. É lo que trata, xa que non me votan os cidadáns, nas urnas, votan con V, xa que non me votan, pois vou a sustituir isto por berros, por presións, por gritos, por desacreditar as institucións, pero a hora da verdade non fai nada para defender os intereses dos galegos. Eu non comparto esa apreciación de que o señor Feijóo dixese nada ofensivo. Estaba dicindo simplemente que si o señor Jorquera quería ter protagonismo, tiña que facer como Beiras, porque lle estaba comendo terreno, e ademais que Jorquera está emulando a actitudes que ten o señor Beiras, é dicir, na radicalización das súas mensaxes. E dixo que o que ten que facer con un zapato na mesa, como fixo o señor Beiras, ou senón emocionarse. A mí sorprendeme moito que agora o PSOE se rasga as vestiduras dicindo isto, cando durante anos, eu fixen información política durante moitos anos, escoitamos todos durante moito tempo como se metían coa idade de Fraga e como decían que Fraga estaba gagá, que Fraga tiña que xubilarse. Mesmo lembro a campaña das autonómicas na que había unha foto de Fraga na que decían que estaba máis xoven do que estaba, e o PSOE dedicou a decir durante toda a campaña que a foto do lifting, non? Entón, os mesmos, era evidente, pois fíxate, acabas de, eu non me meto nunca coa idade da xente, pero vos que reprochades que se metan coa idade, acabas de recoñecer que vos metíades coa idade de Fraga. Acabo de reconocer que era evidente que a foto estaba trucada. Os estabais intentando desacreditar a trayectoria política de Fraga por si ten unha idade ou ten outra. Entón, quero decir que creo que non ten nada que ver. Por eso, simplemente estou dicindo... O tema de Beiras non é un tema de idade. Pero estou dicindo que ti decías que cando se emocionaba, que eso, a propia manifestación de Pachi, cando di Fraga cada vez que abría a boca choraba. Eso está manifestado así ofensivo, porque Fraga cando abría a boca pois decía cousas pois moito máis interesantes das que pode decir Pachi, e probadelo a importancia e o peso na política española, europea, tal, que tivo Manuel Fraga e a que ten Pachi Vázquez. Co cal, quero decir que chamame a atención que falen de insultos cando a persoa máis insultada pola súa edade, polas veces que se emocionaba, era Manuel Fraga por parte do PSOE e por parte tamén do propio Beiras, que moitas veces lle decía no escaño que tiña que jubilarse. Creo, como lembra a todo o mundo, pois simplemente quero lembrar eso. E unha cousa máis, e remato, que creo, solo para rematar, que isto é malo para Galicia, este tipo de oposición, porque hai moitos problemas sobre a mesa e o Parlamento debería servir para falar destes temas. Poño un exemplo máis que a min sorprendeume moito esta semana, que a proposta estrella do Bloque para esta semana é que se supriman os touros en Galicia. Eu non coñezo a ningún galego que se desperte polas mañáns preocupado por si vai haber touros ou non en Galicia, co cal amosa que por parte dos partidos da oposición non se está a pensar nos intereses dos galegos, sino só nos titulares nos medios de comunicación. A ver, Xoán, moi atento a todo o que dixeches, tomando nota mentalmente. Se a capacidade sería xa... Bueno, a verdade é que eu sitúo o debate en outro terreo. E é que se lle preguntamos ao común da xente de que se estaba falando cando aconteceu ese fenómeno mediático que é a puñada na mesa do escano do presidente da Xunta, probablemente moita xente non sabe a que pasaba. Moita xente non sabe de que se falaba en ese momento, non? E iso é o triste, porque nin para min estuvo a altura das circunstancias o señor presidente da Xunta, que estaba pois nun momento moi difícil do seu mandato, onde tiña que dar respostas sobre a súa relación con un narcotraficante, unha relación pasada con o narcotraficante e os gastos e as axudas económicas que pode ter Marcial Dorado durante o período anterior ao mandato 2005, non? Ao gobernos posteriores ao 2005, tiña que dar a súa resposta e non as deu. Finalmente, como consecuencia disso, non as deu e a xente quedouse coa indignación de Beiras, e é certo que moita xente se sentiu recollido no xesto da indignación de Beiras. E que? Despois, que? Quedou nese xesto en que moita xente se sentiu efectivamente recoñecido, o galla pudera facelo eu, diría moita xente, pero a realidade é que en ese día
non puido dar o presidente explicacións por que non quixo, e Beiras pois, acabou ocupando o escenario político mediático, non? E que vemos aí? Pois unha retroalimentación como se deu na campaña electoral e a mesma que se practicou polo Partido Popular na década dos 90 con Fraga. Non? A relación amigo-enemigo son os que se reforzan en sí. Beiras está actuando como auténtico líder da oposición. A xente identifica como líder da oposición cando non é o segunda forza política máis votada. Eu digo con respeto para os demais membros do Parlamento. Por qué? Porque se está comendo as cámaras. E iso non é facer política porque tampouco resolve os problemas. E ante un presidente inoperante, temos unha persoa que non oferta ningún tipo de alternativa. E iso é o que nos ten que preocupar. A degradación a cal se está sometendo o Parlamento galego. Creo que Beiras ten a suficiente capacidade dialéctica, ten o léxico suficiente como para deixar espido o presidente da Xunta nunha comparecencia parlamentaria. E, sin embargo, tivo que facer iso. Tivo que facer iso. Eu creo que lamentable para o escenario político do país e excelente para o Partido Popular e excelente para a Alternativa Galega de Esquerdas. A ver, rapidamente, o que querades engadir. Sí, sen enrollamos moito, que temos moito de que falar. Puntualizarse unha cousa, eu non comparto que por este feito Beiras non sean demócrata. Non por este, non por moitas máis cousas, non só por este, quero decir, por moitas máis cousas. Da miña opinión, eu non comparto eso, eu creo que sí, que é un demócrata, e creo que, en todo caso, a súa trayectoria personal e política anterior, incluso á morte de Franco, pois suficiente aval para decir que é un demócrata, aínda que un día cometa pois un improperio verbal ou xestual, non? O que sí me parece que non é un demócrata é Feijóo, non? Porque ser un demócrata é asumir as consecuencias democráticas que, por exemplo, no Estatuto de Autonomía de Galicia, pois dice que unha das funcións do Parlamento é pedirlle contas ao presidente da Xunta sobre pois os asuntos inherentes ao seu cargo e ao seu goberno, non? E Feijóo incumpleu ese precepto, non? Moita presa en ir ao Parlamento para decir que el que non se escondía, como se esconden os do PP de Madrid ante os escándalos de corrupción, pero pois chegou ali para non decir nada, non? Incluso para botar sombras de dudas e de dar sobre os demais, non? Como se os demais tuveran tamén fotos con Marcelo Dorado, non? Entón, eu creo que fotos non, subvencións. Sí, vaya, sí, por unha riada, non? Unha subvención así riada a todo o mundo, non? Pero, bueno, eso é outro cantar, non? O que sí é evidente é que durante a amistade de Feijóo e Marcelo Dorado, pois Marcelo Dorado era un prófugo da xusticia, non? Xa anos antes estuvera escapado en Portugal, xa foi alo visitalo o presidente Albor, non? Por lo tanto, as relacións entre o narcotráfico e o Partido Popular, pois desa época, eran moi profundas, e Feijóo ten que dar moitas explicacións de todas esas cousas, non? Preguntáronselle cousas que simplemente non contestou, non? Preguntóuselle se, además da sociedade de ocio que tiña con Marcelo Dorado, se además tiña outro tipo de sociedades económicas ou de algún tipo de... non respondeu a nada deso, e, bueno, pues me parece que en un país normal... Desde logo, si isto pasa en Inglaterra, onde un ministro dimite porque fai 20 anos dixo que iba conducindo a súa muller en vez de conducir nunha multa de tráfico, pois me imagino que se David Cameron pois tuvera fotos con un narcotraficante, desde logo as consecuencias políticas serían a súa dimisión, non? Eu me parece que eso é o que ten que aclarar o presidente e non aclara, e despois utilizar, además, o tempo parlamentario, porque, obviamente, o goberno en todos os parlamentos democráticos sempre acaba as intervencións, e utilizar esas intervencións para alargar toneladas en tempo e en tal de improperio sin sentido, ni poñerse a meterse con ti mismo decías, Feijóo invitaba a Jorquera a que se portara como Beiras, o sea, primeiro dice un que se comporte como outro e depois dice outro que por comportarse así ten que dimitir. Son as cousas, vamos, absurdas. Eu creo que é unha pena que a xente vexa este nivel dos debates. A ver,
Mais... Primeiro lugar, un matiz que creo que é importante cando falas que en Gran Bretaña dimitiu este ministro británico por unha multa. Quero lembrar que a dimisión se produxo despois de que unha sentencia xudicial e unha condena do xuiz, é dicir que non foi antes, simplemente eso, non era unha presunción, non era unha acusación, houve un proceso xudicial e despois do xuizo, cando houve sentencia, foi cando dimitiu este ministro británico. Simplemente ese matiz para aclararlo. Eu creo que non se pode ser máis transparente do que foi o presidente da Xunta. O que pasa que a oposición quere escoitar unha resposta que non é a verdade, entón non acepta o que lle di Feijóo. Feijóo é unha calumnia decir que no ano 2003 Feijóo tiña unha relación con un narcotraficante, porque a primeira condena de Marcial Dorado por narcotráfico é do ano 2009 e a detención do xuiz Taín polo primeiro caso de narcotráfico foi do 2003 e así está publicado e figura nas sentencias. Detención no 2003, condena no 2009, ratificación polo Supremo no 2011. Que ano se foi Alborde presidente? Pero estás falando de contrabando de tabaco. É que non se pode mezclar as dúas cousas. Para ti é o mesmo contrabando de tabaco. Non, é o mesmo contrabando. Un delito de narcotráfico. Para ti é o mesmo narcotráfico que contrabando de tabaco. Son dous delitos, ou non. Pero para ti é o mesmo. Para min, desde logo, ten moita máis gravedade o narcotráfico que o contrabando de tabaco. Eu sei, xa sei que a posición do PSOE é outra. E quero lembrar, xa sei que ten máis delito, Eu te escoitei e non te interrumpín. Ben. Xa facendo o meu traballo, moi ben, moi ben. Falando... Tomo nota. Cuidado, É certo, é falando de... Estupendo que siga. Non, sigue insistindo en eso de que son distintos delitos. Non, pero sei que eu non vou caer... E avancemos que imos mal de tempo, a ver. Non vou caer na hipocresía dos socialistas, porque eu non escoitei nunca ningún socialista condenar as declaracións de Enrique Tierno Galván. Eu era estudiante en Madrid cando Enrique Tierno Galván era alcalde do PSOE, e nos decía aos xóvenes na festa de San Isidro: jóvenes, a colocarse, hai que colocarse, el que non se coloque non está al loro. É dicir, animaba o consumo de drogas. Eu non escoitei a nadie culpar a Tierno Galván de que os xóvenes que murieron por sobredosis en Madrid fose culpa de Tierno Galván. E por iso me parece tan ruín e tan mezquino que se culpe o presidente da Xunta, como se pretende, de que poda morrer algún xoven por sobredosis en Galicia, que digo, eu non escoitei a ninguén, ni a min se me ocurriría decir que Tierno Galván, cando animaba públicamente aos xóvenes a consumir droga, é culpable de que Antonio Flores morrese por sobredosis, que é o que estades a facer vos co caso de Núñez Feijóo. E Núñez Feijóo quere decir eso. Daquela non era narcotraficante. Núñez Feijóo explicou a relación que tiña. Puxo sobre a mesa os contratos que se fixeron, que foron moi cuantiosos na época do bipartito, imagino, porque non sabían os dirixentes do bipartito que era un delincuente ou un narcotraficante, porque senón, como lle dan unha subvención a un narcotraficante, non? Hai moita hipocresía. Estás intentando manchar a imaxe de presidente da Xunta con unha cousa que pasou hai 20 anos. Eu poño exemplo de que eso é un error. E rematamos. Porque son unha cousa... Eso sabemos que pasou foi 20 anos, pero non sabemos o que pasou despois, que é o que queremos saber. Pero se o xuez Taín, que foi o que investigou todo o caso, non atopou absolutamente nada, vos tedes máis datos que o xuez Taín, non o tedes. Deixame decirte só unha cousa, porque non poido pasar... Sois uns demagogos e manipuladores. Eu che digo, ti estás de acordo con Tierno Galván? Eu sí. Que había que colocarse. Que había que colocarse. Pois entón deixemos a Tierno Galván, volvamos ao noso. Eu falo da demagogia nalgúns mensaxes. Falo da demagogia nalgúns mensaxes. Non quero deixar pasar a ocasión de que te fixache unha comparación sobre o peso político de Fraga e de Pachi Vázquez. Eu tamén quero facer a mesma relación entre Tierno e Feijóo. Desde logo me quedo con Núñez Feijóo. A ver, Xan. Sin dúbida ninguna. E a maioría dos galegos tamén. A ver, a mítica frase de Tierno Galván a día de hoxe con un 57% de paro xuvenil ou de jóvenes a colocarse non ten moito sentido, porque lamentablemente non teñen onde colocarse. Por eso, falo da hipocresía, da doble moral que falan algúns socialistas. Non me fales de hipocresía cando xustifica un delito de contrabando de tabaco. Non xustifica nada, pero non tiña ninguna condena. Escoita, dime que condena utiliza outro término. Non, pero vamos a ver, dime, escoita,
hipocresía é eso. condena A tiña ver. Marcial? Só unha cousa, remato por ante a dúbida. Que condena tiña Marcial Dorado no ano 2006? Eu non lle sigo a pista Non Marcial tiña, Dorado, e eu non acabas- sei. non, non. O que sí sei é Pero que estabas... O que sí sei é que cando socialista Albor... e estás acusando o que a sí alguén, sei- tens que deixa-me falar falar. con datos e con rigor. A ver, sí tens que sei. falar con... Non Con tiña rigor para Xoan ningunha Bascuas, que estás condena. agardando Non me estás aí. deixando falar, estásme preguntando, Pero non me deixas non falar. tens ningunha Entón non me condena. preguntes. Eu Para que me estou preguntas? facendo o que Para te que me fixeche preguntas? a min. Para que me preguntas se non me deixas falar? Bueno, que lles pechen o micro directamente. Pues, Que lles pechen o micro a Xavier e Ana. O que sí sei E agora que é lle toca a antes- Xoan, por antes favor. de ser Fraga presidente, cando Albor era presidente, xa Marcial Dorado estaba escapado en Portugal. Bueno, Non que tuvo sabedes que ninguna tedes condena que por tedes o narcotráfico. micro pechado. A ver, calados dous. A ver, Xoan, calados os dous. Isto é un exemplo que ven a reafirmar a miña hipótese de que dous opostos se retroalimentan e exclúen a que non está nesa dinámica. Bueno, da igual, muller. O que vou primeiro, unha cuestión que non ten que ver directamente con este debate é un delincuente é delincuente desde o momento que existe a sentencia ou cando cometeu o delito. Esa é a primeira pregunta que lanzo, por aquilo de que no, é que buscar a data na que cometeu o delito. Pero si, no Estado de Dereito é presunción de inocencia. Sí, claro que sí, Ata pero o que delito non se cometeu no condena a antes. ninguén, O delito cometeu no antes. No Outra cousa é que non se 2003, sentencia. polo que está De todos condenado modos, foi no 2003. o que eu vou, A ver, primeiro, Fran, unha cousa que me sí. gustaría quedar clara. Para min, e quero pensar que para o Constituto da Ciudadanía e polo ben do Parlamento, tanto Beiras como Feijóo deberían ser validados como demócratas, están refrendados polas urnas, cada quen co seu apoio e cada quen co súa trayectoria política. Compre lembrar, bueno, non vou lembrar aquí o pasado de Feijóo, nin vou lembrar o pasado de Beiras para recordarlo, pero creo que en ese sentido un é máis lonxevo e tivo que enfrontarse a maiores dificultades políticas na vida que o outro, que empezou como tecnócrata. O outro tivo unha loita moi importante polas liberdades, non? Pero dous son igual de demócratas, por lo menos quero ubicalo aí. Ao que vou, a transparencia do presidente da Xunta, que foi moi transparente. Que aconteceu esa xornada? Pois non deu conta de nada. E cando se lle preguntou por parte de Yolanda Díaz, cando lle preguntou Yolanda Díaz, que lle dixo: a vostede non lle vou contestar mentre non me pida disculpas polo que dixo aquel señor. Cando non tiña que ver unha cousa coa outra. E logo deu as cuantías fora do seo parlamentar. Fora, que era onde tiña que dar a resposta. Deu unas fora, onde ninguén lle podía replicar, onde ninguén lle podía falar. E máis, o problema que ten o Partido Popular tamén é o seu formato de grupo parlamentar. Antes, recordamos pois, a época de Aznar, no con os diputados, cando tiña a Álvarez Cascos, de home que zurraba ao goberno ou a oposición no seu momento. Sin embargo, agora mesmo... Nunca pegaba golpes na mesa. Agora mesmo non me ten sabe o Partido Popular quen lle faga ese labor, e ten que sair Feijóo directamente a facelo. E é Feijóo o que eclipsa calquer tipo de acción parlamentaria. Vamos a ver. Cuando el enemigo se equivoca, non lo entretengas. Claro, Claro, ten razón, por tipo tío, pero é que para min non é unha política de amigo enemigo. Non é unha relación de Se política está de amigo. facendo mal o traballo parlamentario, non se entreteñas, deixo seguir. O que vou é que ten que ser así, no formato en que teñen agora, pola razón de que Feijóo e Beiras se retroalimentan, todo o medio desaparece. E iso é un problema para a democracia mesma e para a vivencia da Cámara Parlamentaria, non? Son matiz e remato. Porque digo que non é demócrata. A ver, en Non 20 falo segundos. No seu pasado, pero só digo que Beiras non cree no resultado das urnas. Está negando a legitimidade do presidente da Xunta votado a 6 meses. Non creer no resultado das... Pero o resultado das urnas é o que determina que Non fala desa vez porque de verdad que non se vos entende nada, Se te negas o resultado das urnas e a validez da votación e que os galegos votaron, é que non crees na democracia. Se tú dis que si te dedicas a reventar os plenos do Parlamento, que é onde se debaten os grandes temas do galego, non crees no Parlamento, non crees na democracia representativa, non crees que eses diputados que están ali están representando os cidadáns galegos, non son unhos fascistas, nin unhos narcotraficantes, nin fusilaron a ninguén no 36. É que é moi duro, nin están nunha cámara de gas, nin están exterminando a ninguén. Eu creo que acusar a unha... Estou repartindo frases de Beiras, que acusar... Pero aquí podemos repartir frases de un escrache nazismo, son vástagos de ETA, é o mismo, acaso tamén? Por que vale para un lado e para outro non? Non escoitei nunca no Parlamento galego a Feijóo nin un diputado do Parlamento galego chamarlle aos outros, é que é moi duro chamarlle fascista, ti eras dos que no 36 fusilaban a xente, é que eso é non creer na democracia e na representatividade. Pero, escoita, non, poden dice, mira, a diferencia que hai entre Beiras e os que queremos na democracia é que eu, por exemplo, podo decir a frase de Voltaire, esa que se atribuye a Voltaire de non estou
absolutamente de acordo co que di, pero estaría disposto a dar a miña vida para que o poda seguir dicindo. Pero, sin embargo, a Beiras, se non di o que di el, eres un fascista. Se ti asaltas a casa dun do PP, eres un nazi. Faz ben, pero se ves a miña casa, eres un nazi e un fascista. É dicir, que el non tolera que os demais non compartan a súa opinión. El non tolera que os cidadáns galegos non opinen como él. Pero escoita, me remito ao que di el. Na pausa seguimos por este asunto, sí. Pero a oposición cree que precisamente para tapar a polémica das fotos de Feijóo con Dorado volve o PP co asunto da reducción de deputados na Cámara Galega, bueno, un asunto do que xa se ten falado moito. Dicía o vicepresidente Rueda hai uns días que espera que poida estar aprobado este mesmo ano. O caso é se o PP vai ser quen de aprobarlo en solitario, porque a oposición parece que o ten moi claro e parece que está totalmente en contra. Bueno, que pensades dese asunto? A ver, Xoán. Pois eu creo que vai aprobar en solitario como en outras ocasións o Partido Popular aprobou reformas electorais en solitario e non lle van caer os anéis. E ademais vai gozar ata de un certo apoio popular porque a xente vai entender, claro, que hai moito chupón no Parlamento galego e que hai que sacaros de fora. Sin embargo, eu quería apuntar certas cousas que me fan estar radicalmente oposto a esa medida. E é, primeiro, que esa medida vai significar unha lesión da representatividade, da pluralidade dentro do Parlamento galego e se fai máis utilizando a coartada da situación económica para gañarse a situación de maioría no Parlamento. Non é necesario recortar en número de diputados para aforrar no Parlamento. A ver, Xavier, Ana... Bueno, como queiras. Como queiras. Pois deixa, vou. Sí, como queiras. Ai, como estades hoxe? Que química. Non pasa nada. Que falta de química. Que va, para nada. Ao contrario, eu quería cambiar un pouco de escenario. Vamos a ver, eu non comparto a proposta simplemente de reducción de diputados. Me parece que en sí mesma non resolve nada. Ahora, sí me parece que se podría abordar, en serio, unha reforma do sistema electoral en Galicia. Creo que sí. Ahora mismo, o sistema electoral, por certo, todos os sistemas electorales de todos os países suelen ter reformas cada 20, 30 anos. Por qué? Porque a población cambia de sitio, etc. E danse circunstancias demográficas determinadas en cada país e se ve a necesidade de axustar canto máis millor o sistema electoral á realidade social. Desde ese punto de vista, a mí me parece que estaría ben abordar unha reforma do sistema electoral e é a miña opinión, non estou falando en nome do PSDG ni en nome de nadie, estou dando a miña opinión. Ahora, creo que unha reforma electoral debería de abordar máis cousas, non? Eu non sei se os diputados teñen que ser 75 ou 36, non sei, non? Ahora, o que sí, efectivamente, debería quizás pensarse en que xa é o momento de ir a por unha circunscripción única, non? E que o voto de todos os galegos valera o mesmo, porque agora mesmo o voto dun galego de Lugo ou de Ourense vale 1, por exemplo, e un ciudadano da Coruña ou Pontevedra vale 0,80 ou 0,70, non? Entón, en ese sentido, o mellor temos que plantearnos unha reforma e ir hacia unha circunscripción única. Se facemos circunscripción única, pois o tema do número de diputados xa non ten por que ser excluinte, como decía Bascuas, de grupos que poidan ter niveles un apoio máis pequeno de votos, non? E despois tamén está o tema do 5% para o acceso. Se vamos a unha circunscripción única, pois non sei se o 5% sigue sendo unha cifra axeitada, ou ten que ser o 3, ou ten que ser o 10, non sei, hai que darlle unhas poucas de voltas a iso. Eu non estou en contra deso. Ora, o que sí me parece é que a desafección da política, dos ciudadanos da política, non ten nada que ver co número de diputados, ten outras raíces que teñen máis que ver coa situación de crisis económica. En definitiva, hai unha cousa moi clara. Hai unha crisis económica e os gobernos, os políticos, en definitiva, dun partido e de outro que gobernou o PSOE, ou gobernou o PP, pois parece que non teñen respostas claras que dun día para outro resolvan o problema da crisis. E os ciudadanos chegan a unha conclusión moi sencilla. Bueno, se non nos resolvedes os nosos problemas, non nos valedes para nada, polo tanto, pois reduzcanse o Parlamento. Pero eu creo que non hai que caer en eso, que hai que facer é resolver os problemas. E daí podemos falar, se queres, na segunda parte do programa. A ver. Eu
non entendo esta resistencia por parte de algúns partidos a reducir o número de diputados. En primeiro lugar, non é ninguna cortiña de fume, porque figuraba no programa electoral do Partido Popular, que votaron un programa que votaron maioritariamente os galegos. O Estatuto de Autonomía de Galicia considerou que unha xeitada representación no Parlamento de Galicia vai de 60 a 80, é dicir, o propio Estatuto de Autonomía recoñece que con 61 diputados sería unha representación axeitada. Eu non escoitei nunca ninguén nos debates estatutarios ni posteriores cuestionar ese punto de que tanto de 60 a 80 é unha representación axeitada. Agora, neste momento, estamos vendo que se reducen ministerios, reduce o número de consellerías, pasouse de 13 a 8, redúcense institucións públicas. Parece que neste momento é axeitado reducir o número de deputados. Por outra banda, a proposta que se fixo o PP, e así se ten demostrado, con esa nova representatividade, os resultados electorales, con ese novo reparto, os resultados electorales serían os mesmos, é dicir, que cando ganou o bipartito, gañaría o bipartito, e cando gañou o Partido Popular, gañaría o Partido Popular, é dicir, non alteraría para nada os resultados. Despois, cando se fala, por exemplo, en voto directo, agora, neste momento, o PP ten xunto máis votos que o resto dos partidos xuntos. Entón, non entendo isto de que se diga que está preparando un pucherazo, algún tipo de actuación deste tipo, non, señor? É máis, para dar outro dato máis do que opinan os cidadáns, eu estuve mirando, quen quizás sabía ao respecto, encontrei unha de Sigma 2 publicada polo Mundo, donde di que o 70% dos cidadáns están a favor de que se recorte o número de diputados. Parece que é un clamor social que as institucións teñen que apretarse o cinturón. Entre elas, o Parlamento, e además, dentro dun marxen que aparece recollido no Estatuto de Autonomía de Galicia. Algúnha cousa máis? Eu sí, e máis, bueno, se podía utilizar agora o tempo que non utilicei antes. Efectivamente. Porque en isto sí que me quero demorar, porque aquí xa hai forzas políticas que teñen traballado en contrapropostas ou en propostas en este sentido. Primeiro, sería bo coñecer en que consiste a proposta, porque o único que sabemos é reducir diputados. É o único que se sabe. Mesmo se sospeita que poda 61, pero tamén se cubre que poda 65. Me feias mención do Estatuto de Autonomía. Creo recordar que era entre 60 e 90, pode ser que me equivoque, entre 60 e 90 diputados. O Congreso de Diputados entre 300 e 400. Ese número está marcado estatutariamente porque o Estatuto de Autonomía, igual que a Constitución, ten a vocación de perdurar no tempo e ten que dar flexibilidade a hora de establecer normativas. En segundo lugar, o feito de que reduza a proporcionalidade é evidente, porque o problema, contra o que cree moita xente, non está na fórmula DONT, do reparto de escanos. Está en que se eu teño 4 mazás que repartir entre nós, non hai ningún problema. Pero se teño unha soa, é evidente que temos dificultades para repartilo. É no número onde está o problema, non tanto, sobre todo en circunscripcións grandes, non tanto na fórmula DONT. Despois, tamén quero dicir outra cousa a este respecto. Cando pensa o Partido Popular que imos sair da crise? E sei que parece que non ten sentido o que digo, pero que esta reforma, que supostamente se fai coa coartada da crise económica, non sería de aplicación a estas vindeiras eleccións, ata 2016. E agora mesmo se poden facer propostas conducentes a reducir isto. Como? Bueno, pois, por exemplo, que os diputados pasen a cobrar 2.000 euros ao mes, que se reduce un 25% as subvencións aos grupos, que se reduce un 30% o gasto corrente, e así habería un aforro de 330.000 euros ao mes xa. Xa, agora, e remato. Non se poden facer as dúas cousas ao mesmo tempo por unha razón moi sinxela. Porque hai outro argumento, outro lugar, con menos legitimidade democrática que pode ter o Parlamento galego, que nos podemos liquidar xa, creando 600 millóns de aforros en 4 anos. Que son as diputacións. Por que non collemos e chantamos as diputacións? Ou é que non hai clamor popular a ese respecto? Ou utilizamos o clamor popular para o que nos interesa e para o que non nos interesa non? E por último, con esta proposta que acabo de mencionar son 330.000 euros ao mes, máis dos 6 millóns de euros que se pretende liquidar a partir do 2016. Aquí se está xogando coa boa vontade da xente. E digo que este acto que fai Feijóo, se nos queixamos agora de que foi Beiras a petar na mesa do escano do senhor Feijóo, aquí o senhor Feijóo pretende darlle un golpe á democracia a base de droga. Con brevidade, eu quería repetir a frase de Voltaire que dixeche antes, non? Entón, eu creo que eu non estou de acordo en que a solución sea recortar nos grupos, o sea, o que é o entorno do parlamentario. Eu creo que sean 60, sean 75, sean 90,
un diputado ten que ter a capacidade de desenvolver o seu traballo. E para iso ten que ter un equipo técnico no seu entorno, o grupo parlamentario, ou cada diputado, que lle permita facer eso, non? Porque, claro, se temos X diputados que sea, pero sacamos os asistentes, bueno, pues, é que depois o traballo parlamentario... Falamos de reducción, o traballo parlamentario é o que é. E un parlamentario que pode ser un traballador da construcción, ou pode ser un abogado, ou pode ser un médico, ou pode ser un traballador navante como a min, pois un día ten que falar de un tema do que sabe e outro día ten que abordar na comisión correspondente un tema do que necesita un asesoramento. E ten que haber no Parlamento un equipo técnico suficiente que garanta que o traballo parlamentario é un traballo de mínima calidade. Eu creo que con esta política de recortar e de que todo hai que podarlo, o que estamos facendo é deteriorando a calidade tamén do traballo parlamentario. Creo que aí, por eso creo que estes temas hai que tratalos con moito cuidado e sin ánimo de populismo, porque a min isto das encuestas, claro, é como se preguntas canta xente cree que hai que sacar as subvencións á Iglesia? Pois, bueno, tira, tal, bueno, ahora, cada vez que se di isto, pues todo o Partido Popular se encende en frente desto, bueno, pues oye, quero dicir que as enquisas depende do que se pregunte, non? Se lle preguntes a un queres comer, pues efectivamente vai contestar que sí. A ver, Ana, rápidamente. Unha cuestión de exemplaridade, se lle está pedindo aos cidadáns tantos sacrificios e tantos esforzos, pois tamén que fagan un esforzo tamén aos diputados. Non son incompatibles as dúas cousas. Pode estudiarse a reducción de diputados e pode reducirse tamén a estrutura en torno aos grupos. Eu creo que o que deben facer os partidos, escoitando esta demanda social de que os políticos deben ser exemplares, que se senten todos eles na mesa do Parlamento e que estudien que se pode facer. Eu creo que as dúas cousas son compatibles. Eu non creo que sea dar ningún golpe de Estado, pois reducir o número de diputados adaptándose ao que di o Estatuto de Autonomía de Galicia. Só faltaría que non o fixera, vamos, faltaría, digo eu. Por eso, pero es que responde ao espírito do Estatuto de Autonomía. Sería deseable un consenso, sería deseable un consenso e que todos os partidos pasen, pero que non pode a oposición cerrarse banda e decir non queremos. Pero póñase máis cosas sobre a mesa, estou dicindo, póñase máis cosas sobre a mesa. Sabes que con esta reforma do sistema electoral xa non faría falta barrer o 5%, por exemplo. É que somos a comunidade autónoma que ten a segunda barreira legal máis alta de todo o Estado español. Bueno, salvando a comunidade valenciana que ten un 5% en toda a circunscripción e as Illas Baleares que teñen un sistema por cabildos e por provincias, non? E somos a segunda. E se eleva o número de diputados, se baixa o número de diputados, co cal xa non fai falta unha barreira do 5%. Agora mesmo, para conseguir un escano en Lugo e en Ourense fai falta o 7% de votos. Que ocurriría se se reduce o número de diputados? Pois que habería forzas políticas co 7% dos votos, co 8% dos votos que quedarían fora. Non gozan de legitimidade suficiente para facelo. Vamos a ver, os cidadáns, nas súas casas, en Lugo, en Ourense, que diferencia habería para eles entre que houvese 75 diputados ou 61? Eu estou seguro de que ningún. Como que non? Depende repartan os diputados. Depende de quen voten aos diputados por cada circunscripción. Os resultados electorales serían os mesmos. Non é un sistema que haxa un diputado por cada circunscripción e ponderado o voto. Serían os mesmos. Está demostrado. Cando gañou o bipartito, volvería a gañar o bipartito. Pero que non é ese o efecto. Estás entendendo a democracia solo en termos de maioría. E a democracia é moito máis que eso. É a representación do espello social que iso é só o PP e a oposición. Tamén escoitar aos cidadáns o que lle piden neste momento os políticos. Acabo de poñer un exemplo exemplar, un exemplo bárbaro, Xavier, non, porque se pregunta, te estou dicindo, se pregunta tamén polas diputacións, e as diputacións que decimos, que hai que liquidalas, se xa hai ademais comunidades autónomas uniprovinciais que non teñen diputación. Pero vamos a ver, as diputacións tamén cumplen o seu papel de apoio aos pequenos municipios. Os diputados tamén. Os diputados tamén cumplen o seu papel. Si queres, dime, reduce a estrutura das diputacións. Elimínase que as competencias xa asumidas por Xunta de Galicia. Unos sí e outros non. Pero ninguén está, pero eres un demagogo. Eres un demagogo. Pero eres ti que reparte os papeles. Ninguén dice que se prescinda do Parlamento. Repartes papeles para aquí e para ali non porque che dá gana. Isto sobre que a xente que nos está escoitando se pregunta, pois creo que un Parlamento con 75, con 61 diputados vai funcionar igual, nos vai a representar igual. Non funciona igual. Deixámolo aí. Vamos a ver, vou poñer un exemplo, un último exemplo. Unha forza política que teña agora mesmo o 6% dos votos. Ten o dereito a estar no Parlamento? Sí.
Bueno, se baixamos o número de diputados, esa forza política xa non estará no Parlamento. Non ten Vasco, legitimidade nin o dereito. Pois con espírito Vasco, de é moi consenso, que sinxelo. todos os partidos miren cal é a mellor fórmula para que con eses Non vai haber 61 consenso diputados porque o Partido Popular xa o fixo dúas veces. representarse E da a igual, maior utilizas a lei electoral para o seu posible. conveniencia. Bueno, moi está sinxelo. está interesante. Eu creo que interés É moi social. sinxelo. Traballan o mismo 60 personas que 75? Non, claro que non. Pero Deixémolo tamén aí. os cidadáns Está interesante, teñen que pero hai que facer traballar a pausa máis. para a publicidade. Facemos unha pausa para a publicidade, que lles pechen os micros, por favor. E a volta falamos tamén de consenso, falamos de Rajoy, da situación económica no pouco tempo que temos. Así que nada, collede folgos, volvemos de contado no Faladoiro.